Din que o máis importante da vida son os pequenos detalles. E se algo aprendín durante este ano de pandemia é a festexalos. A miña rutina é moi normal. Érgome, vístome, almorzo, miro o calendario e a festexar o que toca ese día. ...2 de febreiro, Día do ukelele. 11 de marzo, Día Internacional da Soneca. 21 de marzo, Día da Poesía. Como facer poesía? 1. Para facer poesía, fala co corazón. A poesía é a alma, polo que intenta conectar co teu interior para plasmar todo o que sentes. Estes pasos de peóns molan mogollón, ponos cruzar así a cachón. 2. Para facer poesía, inspírate na natureza. Vamos pa la playa a curarte el alma, cierra la pantalla, abre la medalla. 3. Para facer poesía, inspírate no teu día a día. A min gústame a gasolina, dame máis gasolina. A min encántame a gasolina, dame máis gasolina. Pero que faz? Facer poesía? A faz poesía con cancións de reggaetón? Sí, e logo non rima. A poesía non é unha canción de reggaetón. Entón, que é a poesía? Son 20 euros. Veño. Teño que buscar algo, non sei, algo que me inspire para festexar o Día da Poesía como é debido. E ti quen és? Son Rosalía. Ah, Tra. Nunca me fixeran esa broma. Non, a galega. De Castro. Non, a de Carballo. Ah. E mira, que é a poesía? Estás no sitio indicado. O silencio berra nos teus ollos como un solo de baixo introvertido. Podo descifrar as notas que calas e adozalas con trinos imposibles. Podo inventar un pentagrama en branco para agochar os teus segredos, pero prefiro agardar, sentir como te achegas. A túa lingua falas en palabras